Ola a todas e benvidas a Canle. Agardo que esteades super ben. Eu son Laura e hoxe apetecíame falarvos das aplicacións de rexistro de ciclo. O ciclo menstrual está considerado en 2015 polo Colexio Americano de Obstetricia e Ginecoloxía como o quinto signo vital. Os signos vitais son indicadores que utilizamos para coñecer o estado dos órganos fundamentais. Son, digamos, as medicións máis básicas. Tradicionalmente foron 4: temperatura, pulso, presión arterial e frecuencia respiratoria. Estes signos vitais son observáveis e medíveis e tamén o é o ciclo menstrual. Se observamos a súa duración do ciclo, a duración do sangrado, a cor e a textura deste e a presenza ou ausencia de outros síntomas como a dor ou os coágulos, podemos determinar en gran parte o noso estado de saúde xeral. Tanto no caso do ciclo como dos outros signos vitais, hai uns rangos establecidos pola comunidade médica do que se considera normal e se o que buscamos é un coñecemento maior do estado de saúde o que se fai é un seguimento destas medicións. Aquí onde entran os rexistros de ciclo. Os rexistros permítennos recoñecer a fase do ciclo na que estamos, comprender mellor o estado físico e mental no que nos atopamos, identificar a nosa etapa fértil e unha aprendizaxe continua sobre como afecta o noso estilo de vida a nosa saúde. Para rexistrar o ciclo podemos utilizar diferentes ferramentas. Teño unha carpeta destacada en Instagram onde explico con máis detalle por se vos interesa especialmente, pero as formas máis coñecidas de rexistro son os diagramas, as táboas, os diarios e as aplicacións. As aplicacións de rexistro de ciclo son ferramentas tecnolóxicas que permiten un rexistro rápido e cómodo de diferentes factores e a posterior avaliación destes, inclusive atopando patróns que de outros xeitos se perderían. Os seus beneficios en canto ao autocoñecemento creo que non se poden negar. Precisamente, esta forma de rexistro é unha versión do que Gary Wolf e Kevin Kelly denominaron en 2007 o eu cuantificado. Deixovos a charla TED na caixiña da descrición por se vos interesa. O eu cuantificado podería resumirse na compilación de información sobre hábitos cotiáns mediante o uso de ferramentas específicas. O obxectivo, alén de cuestións de saúde, perda de peso ou simple curiosidade, é crear unha especie de liña temporal que poida analizarse con ferramentas estatísticas, creando unha especie de rexistro de vida digital. Estas ferramentas permiten compilar datos sobre o estado físico da persoa, datos sobre a contorna, datos sobre a actividade laboral e de ocio, e inclusive datos sobre a nosa parte máis emocional. As posibilidades no ámbito do autocoñecemento e co obxectivo de acadar un mellor estilo de vida son case inimagináveis, pero tamén son ferramentas moi poderosas para outras cuestións como o marketing, que non digo que sexa algo malo. O problema é cando as consecuencias de rexistrar o noso estilo de vida non están claras ou cando a información se oculta deliberadamente. Precisamente o meu traballo de fin de grao como xornalista foi unha reportaxe onde analizaba diferentes aspectos nos que se comercializa e se mercantiliza o ciclo menstrual. Un deles, por suposto, eran as aplicacións. Nunha investigación de Natasha Felici e Joanna Baron, analistas de Coding Rights, analízanse varias das aplicacións máis descargadas. Precisamente estas autoras afirman que máis que un instrumento de autocoñecemento para quen menstrua, as aplicacións poden ser un negocio prometedor para startups e empresas. Ademais de informar da data da próxima menstruación, os datos das usuarias tamén se utilizan para facer anuncios publicitarios dirixidos, compartir esas informacións con outras empresas e institutos de investigación ou vender produtos complementarios. Critican que os principais admiradores do modelo actual do eu cuantificado son homes de clase media ou alta que o fan voluntariamente, polo que son estas persoas as que definen os termos do que se mide e como se mide. Isto implica unha visión moi concreta. Aínda que o movemento do eu cuantificado promete a neutralidade, as autoras afirman que hai aspectos como a división do traballo que son problemáticos. O cuidado de crianzas e da terceira idade e as tarefas do fogar quedan fora dos indicadores que se miden e, casualmente, son os traballos típicamente femininos. Na súa investigación, por exemplo, atoparon que HVF Labs, a empresa creadora da aplicación Glow para rexistrar o ciclo, ten como obxectivo o aproveitamento do potencial de sensores de baixo custe para colectar e explorar datos comercializáveis e con valor de mercado. Precisamente, na política de privacidade de Glow, estabelecese que a empresa pode decidir compartir con terceiros as informacións recollidas pola aplicación, que estes datos poden non ser borrados, aínda que deixes de utilizar os seus servizos, e que, nalgúns casos, os datos serán anonimizados, mais non sempre. Outro exemplo que dan é a aplicación de My Calendar, que pide acceso ás contas do dispositivo móvil
fotografías, multimedia, arquivos e completo acceso ás conexións de rede, así como ao teu correo electrónico, e tamén ofrece propaganda relevante baseada no historial de navegación. Tamén analiza en Clue, outra famosa aplicación que parece ser que está por enriba da media en cuestións de privacidade. A súa CEO afirma que o seu obxectivo é promover o avance da saúde feminina, polo que os datos son compartidos con institucións de investigación como Stanford, Columbia, Oxford e Washington. A pesar disto, en 2018 a aplicación foi sometida a unha avaliación por parte da ONG Privacy International e a conclusión foi que non respectaba a privacidade das súas usuarias, polo que este cambio nas súas prácticas é bastante recente. Precisamente, as investigacións desta ONG revelaron que algunhas aplicacións informan a Facebook das accións que toma a usuaria dende o mesmo momento que abre a aplicación, revelando información como cando menstruas, cando ovulas e se estás buscando ou evitando quedarte embarazada. Maya, outra aplicación de rexistro de ciclo e que é bastante aberta en canto a compartir os datos con Facebook, pregunta sobre os encontros sexuais das usuarias e se foron con protección ou non. En canto se selecciona algunha das opcións, a aplicación o transmite a Facebook. En febreiro de 2019, dous xornalistas do Wall Street Journal publicaban algo similar en canto á relación das aplicacións coa rede social. Facebook obtén datos de varias aplicacións, inclusive se a persoa usuaria da aplicación non é membro da rede. O funcionamento que explicaban é o seguinte. Unha usuaria abre Flow, outra aplicación de rexistro de ciclo, e introduce a data da súa última menstruación. Logo, o software de Facebook nesa aplicación rexistra a acción e envía a Facebook un evento de aplicación personalizado. Por último, Facebook permite aos seus programadores usar os seus propios eventos personalizados para dirixir os anuncios e habitualmente tamén poden facer coincidir os datos extraídos de Flow cos usuarios reais que ten a rede social. Seguramente algunha estea pensando en que, mentres eu falo de todo isto, eu mesma levo unha pulseira que contabiliza o meu patrón de sono, os meus pasos e a miña actividade física, entre outras cousas. O problema non é a medición e a contabilización do noso estilo de vida. O problema é o que se fai con eses datos e até que punto somos conscientes de todo o que estamos cedendo. Non se trata de deixar de utilizar móviles, aplicacións e calquera aparello tecnolóxico, senón de ter a maior información posível para poder tomar decisións baseadas nos nosos criterios e na nosa ética. Até aquí o vídeo de hoxe, agardo que vos gustara. Deixo-vos toda a información na caixiña de descripción. Mando-vos unha aperta enorme e vémonos no próximo vídeo.